Olivia vai á praia. Olivia, estás preparando o teu baúl para a praia. Como se non podo levar as miñas cousas? Pero se só marchas unha noite. Tes razón, pero non sei o que podo necesitar. Preparado. Supoño que Ian non necesita tanto. Chegou a boa! Hola, boa! Hola, Olivia. Deixei espazo pro teu baúl. Regra número 45. As mamás saben un lote de cousas, pero só as aboas saben prepararse para unhas vacacións. Queres axuda para baixar todo, Olivia? Non, grazas, mamá, xa o fago eu. Aparta, Edwin! Ai. Oh. Abur, mamá. Adeus, mamá, deica mañá. Pasadeo ben, nenos. A boa! Xa sei. De verdade que imos dormir en tenda de campaña? Imos. Na praia mesmo. E logo, Oxalá veña un monstro mariño. Como deches con este lugar a boiña? as miñas amigas e eu encontrámolo cando éramos novas. É a mellor praia para facer surf do mundo. Podes comprobalo. Esta es tía boiña. Pois sí. Esta é a cuadrilla toda. Mirad aquela rocha tan grande. É unha rocha que dá sorte. Cando viñamos facer surf, tiñamos que tocala para que todo fose ben. Podes ensinarnos a facer surf? Para que pensas que vin con táboas demais? Hai para ti e para Ian. Que ben! ¡Uhú! Woohoo! Chegamos. Vamos, imos ver a rocha da sorte. Ei, esperádeme. Ulide o aire salgado. Podo ulilo. O único que pode ulir é o interior do meu nariz. Vamos, o último que chegue é un ovo podre de peixe. ¡Vou gañar! ¡Esperádeme! Aboa, que fai este valo no medio da praia? Pois antes non estaba aí e impídenos ir á mellor parte da praia. Quen podería poñelo no medio da praia? Supoño que alguén que quere esa parte é a rocha da boa sorte, todo para eles. Non te preocupes, aboa, ímolo pasar xenial neste lado. Se cadra encontramos outra rocha da boa sorte. Claro que sí. Que vos parece se montamos a tenda por ali? Mais sobre as miñas dedas, Olivia, empezan a sobresaír. Cando imos xogar ás pas? Dentro dun minuto. Volvo axiña.
Ai, non! Perdíchela! Ola! Hai alguén aí? Podemos coller a nosa pelota, por favor? Ah, iso foi como a maxia. Grazas! Quen crees que hai aí? Non o sei, pero imos investigalo. Por que o fixeches? Ola, podemos coller a nosa pelota, por favor? Chámome Olivia e este é o meu irmanciño Ian. Hola! Esta a vosa pelota. Supoño que debín darlle demasiado forte. A próxima vez poida que non regrese. É a rocha da boa sorte. Pois é unha rocha. E dá boa sorte só se crees nesas cousas. Nenos, tedes que estar fora do valo. Anda, mira quen está aquí. Hola, Annette. A boa, coñécela. Sí, éramos amigas de novas, cando non pensábamos en estragar unha praia bonita cun valo estúpido. Estivo ben verte, adeus. Non parecía moi contenta de vernos. Ai, así é, Annette. De verdade era a túa amiga, a boa? Sí, antes, cando sabía divertirse, pero despois deulle por cambiar e converteuse nun toxo. Daquela, quen quer aprender a facer surf? Nos! Os brazos fora pro equilibrio. Agora o pé dereito para adiante e apoiado o esquerdo atrás para xirar a táboa. Que tal así? Perfecto. Lévalo dentro, Olivia. Mira isto, a boa! Ai! Iso é vos o que eu lle chamo unha boa caída. A boa, por que deixaches de ser amiga de Annette? Porque deixáronnos de gustar as mesmas cousas. Xuntas non o pasamos ben nunca máis. Non creo que eu o deixe de pasar ben contigo, a boa. Oh, esas son as cousas que fan que sexas ti. Ola, que estás a facer? Gozando da miña praia. Como a nós? Pero non creo que o noso lado sexa mellor porque no teu lado está a rocha da sorte. Hai un lote de rochas no teu lado. Pero non a rocha da sorte que queremos tocar antes de ir facer surf. Gustaría vir con nós facer surf? Pois levo anos en facelo. Non sei se aínda me lembraría. Fagoche unha demostración. A avoa acaba de ensinarme. Di que o levo dentro. A túa avoa sempre foi unha boa profesora de surf. Vamos logo. Podemos ensinarche as dúas. Sabes, soa que é... divertido. Déixame coller a miña táboa. A boa pedinlle a Annette que viñese facer surf con nós. Oh, non te desgustes se non ven, Olivia. Así é todo, nunca che me gustou este valo. O primeiro que fago mañá é botalo abaixo. Esta é a Annette Dayanos. Estás a chamar bella. O último que toca a pedra é un ovo podre de peixe. Uhú! Aguanta 10, como facíamos antes. Mira isto. Bárbaro! Imagino onde aprendiches todos estes movementos. Grazas polas mellores vacacións na praia do mundo. De nada. E moitas grazas a ti por devolverme a miña amiga Annette. Dormimos un pouco. Temos un día enteiro de surf por diante. Podemos volver a semana próxima. Poida que a semana próxima non, pero non habemos tardar moito. Prometo. Boas noites, Olivia. Boas noites, a boiña. Ai, ai.
Recórdalo, socorrista. Comproume unha limoada e saímos a dar un paseo pola praia. Ai, que tempos aqueles.